Hola, muy buenas, Fernando Omar Vázquez para Somos por Comunicación. Eh, voy a ser muy claro: el año que viene tú serás el entrenador. ¿Te gustaría seguir contando con Borja Valle en el Deportivo? Seguro. Claro, eh, pienso que sí. No, pienso que sí, no. Estoy seguro de que sí que me gustaría contar con él, pero no vaya a depender solo de solo por me parece. Buenos días Fernando, soy Eugenio Cobas de la Opinión. Quería saber si ves al equipo mmm, con más confianza o más fuerte mentalmente por el hecho de no haber perdido todavía ningún partido desde el regreso a la competición y si esa circunstancia ayuda a encarar partidos tan complicados como el de mañana contra el Huesca. Muchas gracias. Sí, bueno, el equipo está, está más contento, está un poco más, más solto, evidentemente. Y como digo siempre... Eh, vir de bons resultados dache máis posibilidades de gañar o partido seguinte. Non? Estamos en esta situación. Eh, pero tamén podría anunciar, ou bueno, anunciar, non, decir, ou mm, matizar unha cousa. A veces, cando cando unha, cando unha persoa, ou un clube ou un, ou un equipo de fútbol pois, eh, eh, ten que conseguir un objetivo, evidentemente está concentrado en ese objetivo. Cando o objetivo está moi longe, evidentemente mmm, ninguén se baixa do carro cando o objetivo está moi longe, pero cando o objetivo está cerca, sabes, a veces sí que pode haber certa certa relaxación que espero que non ocurra no noso caso, pero é un é un detalle a ter a ter en conta. Se eu salgo na bicicleta 100 km e me encontro a 40 km da casa, non se me ocurre pararme e baixarme da bicicleta, pero posiblemente cando estou a a 500 metros e xa hai unha costa que que me costa, pois subila, posiblemente diga, bueno, pois aquí baixome, porque xa estou cerca. Error, non? porque evidentemente ainda non cheguei ao objetivo. pois algo parecido xa me ten pasado en en algún outros clubes, eh, pois, é un fenómeno que que pode que pode darse e evidentemente nós non podemos caer en en eso. Muy buenas, Fernando. Marc Vázquez para Somos de por Comunicación. Eh, en la Sociedad Deportiva Huesca pues encontramos viejas caras eh, conocidas por el deportivismo, como Pedro Mosquera, Luis Inyo, y también el caso de Pablo Insua. Ya lo tuviste en tu primera etapa aquí. Quería saber si últimamente has hablado con él y si ves en Pablo Insua pues, eh, la posibilidad de, de que vuelva al Deportivo. Bueno, empezando por la última, bueno, no sé, es un futbolista que tiene un contrato en el Schalke, no sé, no sé cuál es la situación. en este momento non estou pensando... Si sí que me gustaría telo, evidentemente, pero en este momento non, non teño estudiado ese, ese tema. Hai varios galegos en este, en este equipo, eh, uns cuantos deportivistas, tamén está Juan Carlos del Real, que non, que non, que non e bueno, aí está, o fútbol é, é unha, unha caixa de sorpresas, no? futbolistas que que estaban en este equipo, que se marcharon, etc., etc., bueno, teño unha Huesca en, siendo jugadores importantes en, en playoff. Eugenio Cobas, la opinión. Quería saber eh, cuál va a ser la ubicación, desde dónde tienes previsto seguir el partido de mañana, eh, cuál va a ser el mecanismo para comunicarte con el blanquillo y si eh, por el hecho de no haber público eh, tienes previsto o planeas también dar alguna indicación o, o, o comunicarte también con el campo desde eh, tu ubicación en la grada. Gracias. Bueno, normal é que este que este no palco, na altura do palco con David. E claro, eu considero que si podo podo falar e eh, podo eh, podo gritar desde desde o palco, ¿no? Sería suficiente, penso. Este non é suficiente, pois teño a, a David que vai xería rapidamente a non hai problemas para eso, para comunicarse co co banquillo. Quer decir que a situación da miña suspensión, que me parece, bueno, non quero xa comentar en isto, que por decir, eh, lo ves, non lo ves, que sería debatir, non, porque un castigo de dos partidos a mí me parece unha desproporción in, impresionante, pero bueno, é o que pasa, os clubs queren que sexa así, pero teóricamente hai que pensar que cometí unha pequena falta que pensei que sería cartón amarelo, e, e por esa pequena falta que cometín impídenme traballar e dirixir o partido o domingo. Eu creo que non sei quen que favorece isto ao fútbol. Podría ser unha, un castigo administrativo, digamos, de unha multa, por exemplo, ¿no? pero impedir a un entrenador que faga o seu traballo eh, no día de partido, dirección de partido, que é unha parte, unha competencia moi importante de unha adestrador, non me parece nada nada ben, sempre o sempre o dixen, hai muitísimos muitísimo tempo que viño dicindo isto, ¿no? En primeiro lugar, non é un castigo a Fernando Vázquez, senón que é un castigo ao clube. Non sei por que os clubes en, en algún momento non reaccionan e, e, e asumen este asunto, é dicir, bueno, un entrenador pues, non se pode castigar con partido, senón que pues, metemos unha multa, a mí para iba moito máis dano unha multa económica, que evidentemente pues, está ali no palco, porque quem, a, quen, a quen están facendo dano é o, é o equipo, o clube, é unha afición. Eugenio Cobas, la opinión. También quería conocer eh, el estado físico de Peruna Lascoín, que nos hablaras de como está. Gracias. Bueno, pero a súa recuperación é lenta, vai, vai lento, é ten ten, digamos mesetas, aí algún día que está ben, o día seguinte pode estar peor. Ontem encontrábase perfectamente, hoxe un pouco peor. Bueno, non sei. Por tanto, a situación está claro que para hoxe que non chega. Poníamos Málaga eh, y a día de hoy, pues también parece que está un poco complicado. Hola, Fernando Oscar Martínez de Radio Marca. Quería preguntarte cómo se encuentra eh, físicamente Perú en ¿Cómo lo estás viendo? Si está avanzando un poco más lenta la recuperación con respecto a lo que tenías eh, previsto, con lo que podías intuir. Y también cómo se encuentra Miquel Esoma, que ya ha iniciado pues esa fase final ¿no? de su recuperación en, en A Coruña después de todo lo, lo que ha pasado. Bueno, de Perú acabo de falar e de Miquel Esoma pues, non eh, no, no, no vin ainda. Non sei exactamente, non teño información exacta de, de como está. Sí, Fernando Esca Martínez de Radio Marca. Le has tenido que dar muchas vueltas en tu cabeza y, y, como no lo pongo con el cuerpo técnico, ¿a cómo vas a recomponer el equipo pues por culpa de, de la lesión de Uchagbo? Bueno, pues sí, claro. Eh, bueno, seguiremos pensando un pouco non o teño ainda definido en estos momentos pero bueno podría che decir opcións de, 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 centrocampistas ou, ou xugar con un ou, ou adiantar a Alex outra vez se quixera ter un medio defensivo e se non está Gaku, Vicente e, Borja con eso con esos apuntes pos pues farei un medio campo Hola, Fernando Luis de la Cruz, diario As. Eh, las circunstancias de, de, de los partidos te han llevado a poner a, a Borja Valle en una posición de, de mediocentro bastante novedosa, aunque, bueno, como él, como él ha reconocido, la, la habías eh, trabajado. ¿Lo ves eh, capacitado para jugar ahí de forma continuada hasta el final de, de temporada o lo contempla simplemente como eso, como un parche o una solución del momento? Non, eu veixo capacitado, por suposto que sí. Eh, habilidade ten, eh, capacidade ten, outra cosa é que, claro, un centrocampista non ten, no, non se move exactamente ou non ten o dinamismo que pode ter unha media punta ou un extremo, son son a nivel de, de desempeño da súa función é un traballo diferente. Por o tanto, o que ten que fazer Borja, perdón, Borja, e que, bueno, que asuma digamos, o rol de centrocampista e o desempeña a perfección en todas as súas, en todas as súas facetas. Calidade de pase, calidade de, de control, pues, está, está sobrado. Por tanto, quizá, se mellora en outro aspecto, se pode convertir en un centrocampista, eu creo que é importante. E por aí ten outra, outra faceta que ha demostrar o, o fútbol español para que lle sirva para o seu futuro. Luis de la Cruz, diario As. Eh, este tramo final eh, de Liga, eh, desde la vuelta, eh, nos está dejando ver mucha polémica y, y, y casi despista a la hora de ver cómo se pitan eh, los penaltis. Eh, ¿Tú cómo, cómo lo estás viendo? Lo digo en general y también en particular eh, con el Deportivo, por los últimos que, que le han pitado a Mujai. Bueno. Eh... eu son partidario do bar, do bar 100%, creo que é unha axuda extraordinaria para os árbitros. Eu creo que os árbitros tamén o teñen que notar no respeto que, que teñen, é dicir, que realmente casi non se pita xa o árbitro, o árbitro é un, digamos, un, un elemento importantísimo en un partido de fútbol, pero pouco a pouco o bar está lle quitando moitísimos problemas. O bar se equivoca, o bar non se equivoca, quero dicir, o que non se equivoca é que en, que en, que non interpreta o bar, ¿no? A veces é que, evidentemente, a mi parte me caen errores que son incomprensibles, difíciles de, difíciles de entender, pero en todo caso quedarían reducidos a un 5%, 4%, sabes, de, do, do, do 100%, digámoslo así. Es decir, o bar está resolvendo un 95% dos problemas futbolísticos de unha forma impresionante, o que hai que mellorar é ese, ese 5%, non? Como se podría mellorar? Non sei, sé, a mí pareceme un pouco raro que que a xente que está no bar posean árbitros en activo. Eu consideraría, eu penso, que sería mellor un, digamos, un organismo eh, ou unha xente que non tevera que ver nada co comité de árbitros, que podrían ser, por exemplo, os ex árbitros, ex árbitros que están retirados. Non sei, formalos en, en ese aspecto e eh, que tomen decisións independentemente de de que árbitro este pitando, porque a mí me parece un pouco duro, incluso para eles tamén, que un compañero pues, o poida rectificar, eh, corregir unha decisión de un colega que está no terreo de xogo. ¿no? Eu creo que por aí debería ir un pouco á situación para que a independencia do VAR fora absoluta. Carlos Alberto Fernández, de la agencia FI del Deporte Campeón. En la plantilla del deporte, los jugadores que más eh, minutos acumulan desde, desde la vuelta de la competición, aparte de Dani Jiménez, es, eh, son Mujait, eh, Alex Bergantiños, eh, Mollejo. valoras eh dar descanso eh a alguno de ellos eh para evitar los riesgos de de lesión, Sí que valoro ese sí, por supuesto. É unha, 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 unha decisión que tomei ao principio da tempada ou perso na principio da después da pandemia desta liga desta liguilla, porque Unha é evitar lesións, está claro, pero outra é tamén chegar co equipo final de, desta liguilla co equipo fresco, non, non fatigado, porque o acúmulo de partidos cada tres días, cada 4. temos tuvemos cinco, pero volvemos a, a, a diar de tres, Pois pues pode ser eh, determinante nos resultados. En eso estamos, evidentemente, hai sitios en que estamos un pouco collidos eh, con pinzas, eh, evidentemente. Eh, se, se sentara, que tomar a decisión de sentar a Muja e Alex, pues evidentemente podo recompoñer pero tendría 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 problemas, evidentemente. Hola, Fernando. Carlos Arto Fernández de la Agencia EFE y del Deporte Campeón. Esta semana se ha ido con E, ha decidido poner fin a su relación con el deporte. Y tanto él como tú dijisteis que bueno pues que la conversación que tuvisteis eh foi clave, digamos, en en esa decisión o, o fue consecuencia de esa conversación. Eh, qué foi lo que lo que pasó y cómo valoras la baja de Cone eh en este tramo final en lo que queda de de campeonato. Bueno, con matices, quiero decir, eu falo con Cone cuando Cone eh non quere firmar, es decir, Cone non quería firmar a, a renovación, e por tanto eu... Intento falar con ConE para saber exactamente a que a que razón. Entonces, en esa conversación, no sé, é clara, ¿no? ConE me explica a razón por la que non quere renovar ou por la que non quere prorrogar o seu contrato é ¿eh? porque está xogando menos do que xogaba cos demais entrenadores. E por lo tanto, que dixen a ConE que, para bueno, mira, é un xogador importante que incluso pensaba pensaba en él para, o, para o próximo ano porque a mí me gusta meter un bo equipo un bo equipo que ten bons jugadores ou non un xoguen, evidentemente non poden xugar todos porque só podes alinear a des ¿no? entón, pero bueno, se mantiña en esa, en esa situación e que, que lle parecía que non, non xogar o, o suficiente e por lo tanto que, que se negaba a seguir bueno, esa foi a, a conversación. Eu tamén quero decir que para o día seguinte, posteriormente, bueno, viaxou a, a Tenerife e, e nada, como un profesional, e onde veo a despedirse, e por suposto que eu peguei un abrazo, dei un abrazo, e lle dixen que, que esperaba que <coughs> porque ten que ser así, non? Que opera distinguir entre o personal e o profesional. Eu, un chaval que lle quero, que non sei, que me caía ben, que, que, que me encantaba incluso como futbolista, pero o profesional é unha cousa e o personal é outro, non? Entón, el tamén foi, se foi, bueno, en este sentido, que que sí, que non, non pasaba nada, e, bueno, eu, con eso xa estou, xa estou, xa estou tranquilo, non? Pero quero deixar claro que a conversación foi non tomamos unha conversación previa á renovación do, ou a prolongación de contrato, sino que foi debido a que ese contrato estaba sin prolongar cando intervín eu para... foi cando, su, cando, cando me fixo saber que eso, no? que, que era unha cuestión deportiva, non, non, de outro, non de outro senso. Carlosardo Alberto Fernández, de la Agencia de FEI del Deporte Campeón, mañana recibís al Huesca en el Estadio de Riazor, Y en la primera vuelta, eh, tal y como recordaba ayer Borja Valle, pues eh, fue muy superior al Deportivo en Alcoraz. ¿Qué partido esperas mañana y qué, qué Huesca prevés? Bueno, pues Huesca de siempre. Huesca tiene una forma de jugar, un equipo dominador que le gusta, que le gusta dominar. Un equipo bien armado, bien estructurado, bien dirigido. Bueno, creo que Michel está haciendo un trabajo importante ahí y por lo tanto, pues bueno. ten as súas características ten un equipo de un equipo moi moi perioso, xa vemos onde está, no? Bueno, non sei, non me importa moito como for o primeiro partido, nós vamos a a plantexar o, o noso partido e evidentemente intentaremos buscar os puntos débiles do, do Huesca. Non sei que vaya a que vai a pasar mañán, pero evidentemente fácil non nos vamos, non lle vamos a poñer. incluso esa non sei. Eles eh, está... están xogando por un objetivo moi importante nos o noso non é, non é menos importante e bueno, en ese balance de, de, de intencións pois pues, tamén pode haber algún punto a noso favor Las dos últimas, míster Buenos días, Fernando Xurxo Fernández de La Voz de Galicia Eh, cerráis justo ahora el tramo más complicado del calendario en cuanto a acumulación de partidos Y lo hacéis pues, sin, sin haber tenido ninguna derrota y con el equipo llegando bastante entero al final de cada encuentro. ¿Y ¿Cómo valorarías la, la aportación de los jugadores? ¿Cómo ha influido o en qué crees que, que ha influido decisivamente pues, las pautas del, del cuerpo técnico? ¿En qué van a variar a partir de ahora? e explícanos un pouco eso el, el trabajo diario para conseguir eh que los partidos se completaran eh con con esa eh forma física hasta el final. Muchas gracias. Bueno, eh en primer lugar todo está todo está basado un pouco en no traballo de confinamento, no? Es decir, teño aquí hay que reconocer eh o traballo impresionante de, de Manuel, hai que reconocer tamén o traballo de Iván, cos porteiros, e unha vez pasado o confinamiento, pois, eh, eu creo que, que acertamos un pouco na, nas cargas que que había que, quedar dar os xogadores, non nos, non nos matamos tampouco en, sentido a un traballo moi duro, ainda que sí que traballamos duro, pero bueno, o equipo respondeu perfectamente, está respondendo perfectamente. A parte de iso, está claro que as rotacións tamén me parecen importantes, porque porque outro día eu creo que nos aproveitamos un pouco ante o Tenerife, non é só un mérito do, do, de que o Depor eh, acabara ben, eu creo que quen acabou moi mal foi o Tenerife, é dicir, a ese punto, ese punto tamén hai que tenlo en conta, non? é un equipo que levaba 4 ou 5 partidos repetindo case 7, 7, 8 xugadores, eu considero que xogar cada 3 días, cada 4 ou incluso cada 5, pero xogar co paso dos partidos esa fatiga en algún momento ten que sair porque os jogadores de Tenerife non son, non son superhéroes ou superhomes no? e por lo tanto, eu creo que ese factor tamén chegou a, a noso favor por tanto adaptar eh, aplicar as cargas de, de traballo entre partidos e saber utilizar perfectamente os, os jogadores eu creo que aí está un pouco a, a razón porque porque dá a sensación de que nos acabamos ben, pero eu non sabría valorar exactamente se si, si acabamos mellor que rivais, sabes? na última já. Xurxo Fernández, de La Voz de Galicia. En este tramo de competición posparón, eh, con un rendimiento del equipo bastante alto, Quizá el, el mayor debe en el terreno individual haya estado en la aportación de cara a puerta de, de los delanteros. Eh, ¿Cómo has visto a, pues eso, esa aportación más allá de, de los goles? ¿Qué, ¿Qué es lo que están dando Sabin, eh, Bobby, eh, Cristian? y mm, cuánto crees que puede afectar eh, la baja de Cone que no estaba siendo titular, pero bueno. eh, es un efectivo menos. Muchas gracias. Bueno, eu recordo que conen dounos avitoria en en el Corcón. Sabes que quer decir que pero bien con era era un jogador, un jogador importante que bueno, que utilizaría cando, cando eu quixera con 20, cosa que él como dixen antes non estaba de acordo. Mm, realmente no me importa bien que que Marcos Goles, no sé, me somos un equipo y e e temos tres dianteiros que tamén estamos rotando, sabes? E, por lo tanto, esa descontinuidade, a veces, pues, tamén non é, non é moi eficaz de cara aos dianteiros, ainda que, que eu teño en conta que o posible cansancio que poidan, que poidan sufrir. Non sei, non sei como valorar, porque non leva, Cristian leva un gol, non sei, non, que tampouco teño, non fago as contas de quen, de quen marco os goles, non? pero eu estou contento cos tres, Eh, a veces teñen que traballar en condicións moi complicadas e difíciles, en situacións a veces moi adversas, como outro día Sabin eh, no primeiro tempo, etc. ¿no? Pero, bueno, quizás, se si, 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 si podera pedir algo, pois, pues, bueno, que xeran dos goles por partido, seguramente teríamos máis victorias. Oye, mister, moitas gracias. Ok.